Grazas, presidenta. Efectivamente, hoxe o BNG trae a esta Comisión Quinta do Parlamento de Galiza unha iniciativa onde se recollen as reivindicacións das miles de persoas que saíron á rúa o pasado 16 de xaneiro, non? Miles de persoas que saíron á rúa polas rúas de Vigo, de toda a área sanitaria, non? A veciñanza dos 26 concellos que forman a área sanitaria, Arbo, Baiona, A Cañiza, Cangas, Covelo, Crecente, Fornelos de Montes, Gondomar, A Guarda, Moaña, Mondariz, Mondariz Balneario, Mos, As Neves, Nigrán, Oia, Pazos de Borbén, O Porriño, Pontareas, Redondela, O Rosal, Salceda de Casela, Salvaterra de Miño, Tomiño, Tui e Vigo. Que lle dixeron ali alto e claro ao presidente da Xunta que efectivamente eran os de sempre. Eran os de sempre reclamando sanidade pública de calidade para a área sanitaria de Vigo, para as casi 600.000 persoas de todos estes 26 concellos que forman a área sanitaria de Vigo. Miles de persoas que saíron ás rúas exixíndolle ao Partido Popular que remate coa política de acoso e derribo da sanidade pública e que rectifiquen a súa política de drenaxe de cartos públicos cara a sanidade privada cando lle nega eses cartos públicos a sanidade pública, non? Miles de persoas reclamando responsabilidades polas condicións nas que se fixo a licitación e construción do Hospital Álvaro Cunqueiro, exixindo medidas para dotar a área sanitaria dos recursos humanos e materiais necesarios para conseguir unha asistencia sanitaria 100% pública e de calidade, non? E fan estas reclamacións porque toda a actuación do Partido Popular na Xunta de Galiza leva actuado na dirección de condicionar a área sanitaria de Vigo para que a asistencia sanitaria privada sexa imprescindible, non? A empezar por Povisa. Estamos vendo que o Partido Popular da Xunta de Galiza redobla as apostas, non? E vemos como ten a intención de o concerto singular que mantén con Povisa, pois agora aumenta un 20%, non? Un 20% que, dende logo, non aumentan os recursos para a sanidade pública, pasa dun concerto capitativo de 80 millóns a intención de que pase aos 100, o que hai que engadir os pagos polo contrato marco, onde para rebaixar listas de espera na vez de facelos na sanidade pública, cando Povisa ten as súas listas de espera moi abultadas, o que hai que sumar especialidades como maxilofacial ou queimados que non hai na sanidade pública por decisión do Partido Popular para que sexa imprescindible ir a Povisa e, polo tanto, pagarlle por estas prestacións, ou ter, evidentemente, feito un hospital como o Álvaro Cunqueiro que non responde ás necesidades da poboación de Vigo e non permite que o conxunto da poboación de Vigo teña prestación sanitaria nun centro público, non? E miles de persoas da área sanitaria de Vigo, pois as que o Partido Popular xa non consigue engañar, non? As que o Partido Popular xa non consigue trasladarlle as súas mantras, non? De que está facendo o mellor posible e de que a actuación que fixo na área sanitaria de Vigo era a que se podía facer, non? Xa non lle escola, en parte, gracias á Comisión de Investigación que impulsou o BNG en este Parlamento, quedou claro que o Partido Popular minteu o conxunto dos galegos e das galegas e a poboación da área sanitaria de Vigo. E así vemos como a hemeroteca mostra como ese Partido Popular, con Núñez Feixóo á cabeza, usaron a mentira para xustificar a súa actuación na construción do Álvaro Cunqueiro, para xustificar a privatización, e vemos como
Pois no 2011, Núñez Feixóo seguiu asegurando que mantería as 1.400 camas previstas para o Hospital de Vigo, non? Pois xe vemos como reduciron 500 camas, ni máis ni menos, non? O sea, que minteu e non se cumpliron. E non hai esas 1.400 camas. Dixeron que iban a manter os servizos que estaban previstos e os quirófanos pasaron de 35 a 24, ou que as salas de rayos X pasaron de 62 a 32, e, bueno, e outras moitas reduccións, como 31.000 metros cuadrados menos do que estaba previsto, pero xa non modificando o proxecto básico, cando sin unha nova exposición pública non podían facelo, sino que ademais modificaron despois do adxudicado, 31.000 metros cuadrados menos. Bueno, mentiron para xustificar que era o único modelo posible cando quedou demostrado que había como mínimo dúas posibilidades máis. Mentiron para decir que iba a permitir facerse menos tempo cando se demostrou que estaba previsto rematar o 2013 e remataron o 2015. Mentiron respecto dos plazos, dixeron que iba a correr a risco de aventura da concesionaria e, polo tanto, o plazo era de 20 meses e resulta que pasou a aumentaron en 20 meses, estaba previsto 35 e pasou a 35 sin que lle descontara nada a empresa. Mentiron cando dixeron que era a risco de aventura da concesionaria e buscaron financiamento no Banco Europeo de Investimentos e fixeron, bueno, pois todos esos cambios e demostrouse que esa planificación que era para resolver a demanda asistencial da área sanitaria de Vigo e que toda a poboación pudera recibir asistencia sanitaria na rede pública, cos recortes que lle fixeron, pois eso non está a acontecer e vemos que é unha área sanitaria onde é das que ten maiores listas de espera e non solucionaron o problema hospitalario, pero tampouco os problemas de atención primaria, porque toda esta actuación na área sanitaria de Vigo estaba prevista como un todo onde se reformulaba a asistencia hospitalaria, mas tamén a asistencia da atención primaria, non? E, polo tanto, non o fixeron. Este modelo de construción que elixeu o Partido Popular supuxo millóns de euros que se pagou de máis, 470 ao que hai que engadir todo o que non lle descontaron, e todos os servizos que lle deron a maiores cando sin ningún tipo de soporte legal, e por eso a poboación pide responsabilidades e rectificación. Responsabilidades por ter dilapidado todos estes millóns de euros públicos en vez de investilos na sanidade pública, e rectificación en estas políticas. E por eso o que fai hoxe o BNG é traer aquí as demandas coas que se convocou esa mobilización e que foron respaldadas, insisto, por miles de persoas, de veciñanza e tamén por unha parte importantísima dos profesionais da sanidade da área sanitaria. E a primeira demanda é o rescate do Hospital Álvaro Cunqueiro. O Partido Popular xa tuvo ocasións para proceder a ese rescate, polo incumprimento da concesionaria. Unha concesionaria que ao principio era unha concesionaria onde estaban empresarios de empresas, onde estaban destacados militantes do Partido Popular, ou destacados referentes do Partido Popular. Podemos falar de Florentino Pérez, podemos falar de Tomás Pérez Vidal, podemos falar de Rodrigo Rato, podemos falar de Telmo Martín, podemos falar de Luís de Guindos, e que logo, cando xa lle quitaron a parte máis xugosa do negocio, pois non tiveron ningún problema a venderlle a unha multinacional. E logo que esta multinacional ya vender a outra multinacional. Señora Prado, ten que rematar xa, rematando, presidenta. Rematar xa. Estas multinacionais o único que buscan é o lucro e non lle importa a calidade asistencial. E, polo tanto, o rescate do Álvaro Cunqueiro, a ampliación que estaba prevista, todos os servizos e metros cuadrados que estaban previstos e que non se construíron, e tamén actuar en atención primaria con actuacións que estaban previstas no centro de saúde, máis na reordenación existencial da área de Vigo con construcións de CARS, con construción do centro de saúde do IO, ampliación do de Cangas ou outras actuacións que estaban previstas. Moitas grazas.